O Colexio Magariños de Cambados conta con 12 casas baleiras dos antigos mestres do centro, unhas vivendas que teñen os días contados porque a Xunta de Galicia responderá a unha das grandes demandas do colexio, derribar as casas e facer un patio para que o poida aproveitar o alumnado do centro, unha reforma que terá un custo de 114.000 euros. E era un compromiso que tiñamos ca comunidade educativa de Antonio Magariños, que era unha demolición da parte das antiguas vivendas de maestres que xa están desafectadas, e que nós, por a nosa parte, o que queremos facer é un aproveitamento dese espacio para o propio centro educativo. Ese espacio leva esa demolición e leva consigo tamén a recuperación para espacio escolar. Esta non será a única actuación que a Xunta levará a cabo en Cambados. O ente autonómico e o Concello sufragarán a partes iguais os 120.000 euros que custará a creación dun comedor no Colexio de San Tomé. Que para nós tamén é unha moi boa nova, nós si tamén temos xa retido ese crédito, ese 60.000 euros que vai aportar o Concello, xa que, bueno, pues leva unha contraprestación que esas instalacións van a poder ser utilizadas despois por servicios municipais para outro tipo de actividades cando non se este usando como comedor escolar e, polo tanto, é un aproveitamento dun espazo que tamén estaba abandonado e que non estaba a ser utilizado. Dende os centros educativos mostraron o seu agradecemento e satisfacción polas melloras a realizar. Porque non podíamos ter todos os nenos un patio único, sino que estaban divididos en dous patios e agora, gracias a esta obra que se vai executar, pois poderemos ter un patio de recreo e un patio escolar como Deus manda para os nenos. Entendemos que a obra é satisfactoria para todos, primeiro para as familias que poderán ter un servicio máis para conciliar, para o centro educativo tamén, porque ganamos un espacio, unha sala de usos múltiples para facer diferentes actividades, e para outras asociacións de Cambados que poderán facer uso das instalacións polas tardes. A reforma do Magariños comezará unha vez que o Concello entrega a licenza municipal. No Colexio de San Tomé, os trámites comezarán a principios de ano e a obra levarase a cabo no verán do 2020.